Dende hoxe ata o 2 de maio a Sala do Dodada da cidade acolle a exposición Un mundo por pensar, da artista Alba Fernández. Como indica o seu nome, é unha invitación á reflexión colectiva sobre onde estamos e a onde nos diriximos, sempre dende o punto de vista esperanzador. A xente que se achegue aquí vai encontrar varias pezas de diferentes formatos, tamén de diferentes materiais, de diferentes disciplinas e, sobre todo, pois obras en ilustración, creacións artísticas visuais, traballando o collage, pero mezclando diferentes materiais. E logo encontraredes tamén unhas pequenas pezas cerámicas e algunha pequena escultura tamén. A idea o concepto que me trouxo a min a facer esta mostra era un pouco ese pensamento que temos constantemente nestes momentos, non? Que xa ven chegando dende fai tempo, pero precisamente nestes momentos que estamos tan acosados polos fascismos, as violencias, as guerras, un capitalismo tan alienante, tan salvaxe, creo que é moi fácil caer na desesperanza. Entonces, precisamente unha reflexión a poñer sobre a mesa precisamente o importante que é seguir mantendo a esperanza nestes momentos, non nun sentido utópico, pero sí nun sentido de persistencia. Son case unha trintena de pezas onde a cor se vai misturando coa ilustración e as ideas. Aborda as súas creacións dende un lugar sensible, onde as emocións toman forma e tecen un fío entre o mundo e o seu interior. É unha invitación á imaginación, á empatía e a esa esperanza de si é posible imaginar un mundo todavía pensado, un mundo mellor, con máis cor e calor. Bueno, o meu traballo dende sempre ten un pouco un pulso entre o figurativo e o abstracto. Ao final, o que intento é plasmar emocións, non? Entonces, ás veces, a maneira en que chego a esas emocións pode ser máis un trazo lineal, cun debuxo, e outras veces é máis plástico, con cos matices, as texturas, as cores, pero o importante, en definitiva, é crear esas paisaxes un pouco entre a realidade e a fantasía e transmitir as emocións que son o que a min me impulsa moito. A arquitecta de formación deu un xiro á súa vida dedicándose ás artes plásticas, a través das que canaliza as súas emocións. Todas estas obras poden ser adquiridas.